Este é un proxecto que levo escribindo desde 2012 e a verdade é que para min, sinceramente, honestamente, non mudou tanto o mundo. De feito, os meus produtores sempre cando tiñamos que retrasar a rodaxe, porque había outra rodaxe, ou que arde, ou cando... sempre, para eles, preocupábanse porque crían que íamos perder a actualidade, pero claro, desgraciadamente é unha peli que está sempre na actualidade, porque efectivamente, tal e como di un dos personaxes da película, fai moito tempo que estamos na fin do mundo. E hai conflitos globales por doquier, non? Entón, sí que a película sí que quería recoller un pouco este cheiro, un pouco a fin de ciclo, que creo que temos todos, non? De maneira realista, non nihilista, senón é o que hai, e afrontémolo, o sea, asumámolo e afrontémolo con... Desertemos algo, digamos, de certo redoble de tambores, de facer a guerra con guerra, o sea, perdón, de facer a paz con guerra, non? Ou de creer que as armas nos darán seguridade, nos darán paz, o que me parece, bueno, pues, fruto de alguén que pensa con medo, máis que verdadeiramente con cabeza. E nada, digamos que esta comunidade, o sea, a economía, a ecoloxía, as tradicións, as religións, os propios raberos, digamos que todos, e moitos de nós, o sea, non hai que ser moi intelixente para intuir que o reset, que unha sorte de reset está aí, e incluso necesario, aínda que obviamente non vai ser sinxelo.